Bueno, no turismo o que é Rías Baixas, a verdade é que estamos estamos de moda. ¿no? Estamos de moda e, eh, e eh digo isto porque por cuestións eh, tangibles palpables, non? Que si en booking eh, a Rías Baixas ou destino Pontevedra, pois pues que é o máis buscado por todos aqueles que queren vir a España. É es cando alguén quere vir a España, o primeiro que mira en booking é eh? Pontevedra, Rías Baixas. Logo, pois, eh, revistas eh, National Geographic, pois, aí na, na súa portada. En definitiva, aquí pois, temos un, un destino paradisíaco que moitas veces nos imaginábamos que estaba lá moi lonxe e nos damos conta que o temos aquí ao lado da casa. Isto é moita xente que o descubre eh, e que o quer descubrir. En ese sentido, ainda non tocamos teito. Eu non sendo unha competencia da, da Diputación eh, non, non vexo a, a, a posibilidade nin procede de establecer unha taxa turística en ningún lugar da, da Diputación perdón, da provincia de Pontevedra Si procede pois eh, ao mellor como se implantou este verán no entorno do, do, do illote de Areoso, donde ali pois, era, o acceso era libre, podía ir bueno, pois, unha regulación moi ben pensada, eh, tomando a mellor pois, o modelo que hai xa nas tís e que permite unha regulación dos que se achegan ali, vai a permitir non a degradación dun espazo natural desa riqueza, esas medidas, pois, se, eh, si, si, lóxicamente, as comparto, e se deben fazer, e se están, están facendo.